ponentes, os relatores, espero que estudades todos a gusto durante estos dos días de jornada. Insisto, asistentes e relatores, esperemos po ano poder seguir e que volvades a estar todos aquí. Graciñas, vamos con presa aquí a tarde. Ramón. Sí, bueno, dado o meu papel de árbitro do tempo desta mañá, non podo extenderme, agradecer aos asistentes unha xornada despois de todo o descanso dominical, a súa presencia. Eu penso que esa presencia estivo máis que compensada pola profundidade e interés das aportacións que nos fixeron os profesores de Blas, Bermúdez de Castro e Xiao. E simplemente, bueno, penso que estamos nunha liña moi interesante. Estes foron os quintos encontros. Penso que hai unha razonable esperanza de que cando menos haxa un sextos, pero ben, isto xa probablemente teña máis que ver coas institucións locais que son os impulsores, en fin de contas, desta actividade. E máis nada. Pois son o mismo que as Abreu onte, e si onte dixen que a veces o cientificismo exagerado podía conducir a actitudes dogmáticas e o esteticismo podía tamén conducir a un o relativismo podía conducir tamén a un esteticismo tamén malo para o avance do conocimiento, pois hoxe quero falar dos contos. Quero falar dos contos e quero ser breve porque teño unha neta e vexo que os contos cambiaron e os contos non cambiaron, cambiou a sociedade. O conto de Caperuchiña Roxa ou Vermella xa non é o que me contaron a min de pequeno. Agora a Caperuchiña o lobo xa non é carnívoro, é máis ben larpeiro, xa non coma a boa, senón que anda buscando a comida pola casa e xa non matan ao lobo, senón que o lobo escapa. E quería precisamente falar de dous tipos de contos, os que contan narices e os que contan contos. Vos figurádevos que para o 14.000 e pico, por que estuvo este señor aquí, que é o alcalde, pois primeiro se preguntarán os arqueólogos daquela, coño, e ese por que está aí na mesa, porque de arqueoloxía pois sei moi pouco, dirán pois porque o alcalde, pois irán para a casa moi contentos dicindo que descubriron algo. Bueno, e por que será alcalde? O contanarices dirá, home, pois porque votaronlle a él máis que outro, irá tamén contento para a casa porque houve máis narices que votaron a este e non votaron a outro. Ao día seguinte preguntarase, e por que votaron a este e non votaron a outro? Pois ao mellor porque é máis guapo. E ao mellor dirá, home, pois tampouco ten moita razón, a veces votan a un non polos méritos de un, sino polo de mérito dos demais. É dicir, que somos seres humanos que temos moito conto, e a veces é conto de narices, outras veces é conto para describir o mundo, como dicía Ludwig Wittgenstein, para describir o mundo que vivimos, e como diría pois García Márquez, amigo chavo, siéntate que el cuento es largo, e que espero, como un enano que está aquí presente frente a estes monstruos de sabiduría, que disfrutaras este tempo como disfrutou este enano. Graciñas, e para o ano habrá sextas e sétimas e oitavas.